Oh, mercador da lúa chea, patrón do sol e das estrelas, debullador do nó e das quimeras. Oh, carón, cousas da vida, acachou fobias e filias, preto punzón do nós, sempre en Galiza. Se vos falo da obra gráfica de Castelao, supoño que se vos virán á cabeza os seus famosísimos debuxos. Pero sabíades que tamén ten cadros ou gravados? Castelao pintou e debuxou a moitos tipos de persoas, pero eu neste vídeo voume centrar nas nenas e nenos. E por que titulo como Castelao empático? Pois é que, a ver, eu a Castelao considero unha persoa clave en canto á influencia que tivo en min. Obviamente non é perfecto, ninguén é perfecto, e de feito creo que o relato que se conta sobre el pois é bastante, non edulcorado, pero non sei. A ver, obviamente Castelao é un referente para a cultura galega, para a política incluso mundial, pero sí que creo que debemos tamén coñecer tanto as luces como as sombras, como escribiu Valentín Paz Andrade. Se creo que algo caracterizaba a Castelao era a súa empatía. El soubo reflectir nas súas obras artísticas, tanto nas literarias como nas gráficas, pois como era a Galiza do século XX. E a verdade é que os nenos son unha figura moi reiterada, tanto nos cadros como nos gravados, bueno, nos gravados menos, e tamén nos seus debuxos, e, por suposto, nas súas obras literarias, como poden ser Cousas, que ten bastantes historias no que os protagonistas son nenos, e os dous de sempre. A concepción de infancia mudou moito ao longo da historia, e imaginádevos como era fai 100 anos a situación para as cativas e os cativos. Tiñan que traballar e, ademais, compaxinalo ca escola no mellor dos casos. A través das súas obras, pois, criticaba, bueno, era profundamente crítico con toda a sociedade en xeral, e os nenos tamén lle dedicaba moitas estampas. Irei vos deixando na pantalla diferentes debuxos que me gustan un montón. Vale, Castelao naceu en 1886. E, bueno, imaginádevos, a primeira declaración de dereitos dos nenos foi en 1924. Pero aínda así non tiña un peso. A situación que vivían labregas, mariñeiras, obreiros, pois empuxábaos a que, claro, os fillos que tiñan que traballar, ben axudando na casa, facendo comida ou indo ca facenda, ou ben pois noutros traballos como vendendo xornal, vamos, alleos á casa. E isto ben o sabía Castelao, que os nenos traballaban. O que pasa é que era máis extraño que traballasen fora que atendesen os animais. En realidade, pois, o traballo da labranza e da gandería é tremendamente duro, sobre todo para nenos que ao mellor con 6 anos xa iban coas vacas ao monte. Non foi ata 1934, na Segunda República, que se prohibiu o traballo infantil durante a xornada escolar. O que pasa é que, como ben sabemos, as leis ás veces non se cumplen. O absentismo era bastante grande, máis de parte das nenas que dos nenos, pero sí que é verdade que faltaban a clase. E, de feito, outro gran problema da escola era que, bueno, durante a Segunda República pois fixeronse as misións pedagóxicas, todo moi guai, unha fantasía eso. Pero, claro, non todo foi Segunda República. Tamén logo os mestres durante a ditadura pois eran super estrictos e daban moita leña. E moitos nenos non querían ir á escola porque nin aprendían. Bueno, aprender a que? A costa de que?
a costa de levar hostias, así de claro. E iso non é ensinar. Problemas que se identifican nos seus debuxos pois son o problema da lingua, en concreto lingua máis escola. Ou algúns nenos pois extrañáballe que os profesores e as profesoras non falaran en galego. Claro, isto para un neno ou unha nena pois é bastante chocante, non? Ti todo o teu contorno fala en galego e chegas á escola e falan noutro idioma e aínda encima repréndente ou insultante se non falas na lingua hexemónica. Outro asunto que criticou Castelao nos seus debuxos pois foi digamos, a familia patriarcal na que o pai era o que tomaba as decisións e non daba pé a discusión e a veces dirixía o seu destino. Nos debuxos de Castelao tamén atopamos inquedanzas emocionais dos nenos ou, bueno, problemas cotiás. Por exemplo, algo moi común era ter un pai emigrado. A Galiza do século XX e do XIX, pois sabemos que emigrou moito. E, claro, os nenos, imaginádevos ter un pai noutro país super lonxe e, claro, e encima sen saber se van volver. Eles terían a esperanza, obviamente. Tamén atopamos situacións cotiás nas que, bueno, os nenos e as nenas escoitan cousas na casa e obviamente tamén queren saber que pasa, como preguntas sobre política ou falando entre eles pois do rei ou non sei, cousas super entrañables e que reflicten a inocencia das cativas. O problema da fame pois tamén era moi importante, claro, pois puñas a falar de, eu que sei, do rei, creo que había un, e preguntáballe que comerá o rei? Pois azucre. Sobre todo nos anos da fame, nos anos da posguerra foi cando máis os nenos, bueno, as familias pasaron fame, obviamente, había cartilla de racionamento e todo. Ademais, irei vos pondo cadros que, bueno, a ver, a min gustame máis as caricaturas e os gravados e os debuxos que ten, pero hai moitos cadros interesantes de Castelao que non os coñecen. Para facer este vídeo, pois axudeime un montón deste libro que se chama A nenez galega a través dos anteollos de Castelao e, o sea, recoméndollo a todos os profesores e profesoras de cuarto de ESO, de primeiro e segundo de bacharelato, porque é xenial, ven como por unidades didácticas e podes traballar dende as matemáticas, a historia e, por suposto, o galego e Castelao. En fin, se queres saber con quen máis foi empático Castelao, pois deixame un comentario ou dame un like ou esas cousas que se fan. Deixoche por aquí unha bola para que te suscribas e por aquí un vídeo calquera, o que me apeteza. Bueno, abur.